O meu nome é Mavi Lezcano e son profesora da Universidade da Coruña, investigadora e docente no grao en Turismo da Facultade de Turismo da mesma universidade. Estou hoxe aquí no terceiro foro do Camiño Fisterra-Muxía, colaborando, como é habitual, pero especificamente tratando de moderar unha mesa redonda na que tres técnicas de turismo de tres concellos do Camiño falarán dos proxectos innovadores e estratéxicos para os seus concellos. Este foro e foros deste tipo fan unha labor excepcional no noso sector, en outros sectores, pero neste en particular, porque estamos nun sector de persoas. Sen as persoas non podería funcionar. Estes foros sirven de punto de encontro, de intercambio, de concienciación, moitas veces, ou de coñecemento de cousas que non sempre están á vista, como, por exemplo, a labor das técnicas de turismo, da que estábamos a falar, o mesmo que o traballo das mulleres no sector turístico, sector que está protagonizado na súa inmensa maioría polo xénero feminino, pero que despois non é habitual vela representado en foros como este.